Boas, rapaces e rapazas. Algún día preguntastes vos como se pode inflar un globo sen soprar nada? Parece máxico, non si? Pois hoxe imos facer un experimento moi sinxelo e divertido para descubrir como se fai. Preparados? Para este experimento precisamos un globo, vinagre, bicarbonato e unha botella de plástico. Cousas que seguramente tes pola casa. Primeiro, botamos vinagre dentro da botella. Así, máis ou menos un terzo da botella. Despois, collemos o globo e metemos nel unhas culleradiñas de bicarbonato. Que xa estaba listo. Que crees que vai pasar cando mesturemos o bicarbonato co vinagre? Imos comprobalo. Collemos o globo con cuidado e poñémolo na boca da botella, asegurándonos de que non se caia. Ahora, sacudimos o bicarbonato para que caia dentro da botella e mirade que pasa. O globo infla só. Isto pasa porque o vinagre e o bicarbonato xeran un gas chamado dióxido de carbono que enche o globo. Proba facelo na casa e conta que tal che sai. Ata a próxima, pequenos científicos e científicas.